xa sabes que é o precio moito. Pero, sabes. Non sei. Que, como estáis? Non sei. Como está a viña? Preparada xa? A viña está así. Pero mira, eu que te digo unha cousa. Non sei como quedará a cousa, porque co que choveu o outro día, Home, a mellor non a Espero traballan que- e ainda volve. De todas formas, xa sabes ti que a auga moi boa para o viño, depende cando é, non é moi boa. home, a auga e a humidade xa se sabe, dan peste. E se hai peste, pois menos viño e máis cartos que se gastan en sulfato. Por exemplo. Bueno, mira, dixoche unha cousa. Feste, máis ou menos, sempre ven algo. Pero que Dios nos libre daquela que veu no 19, no século XIX, aquela filosa. Era que acabou con case Home, cala, non me fales daquelo, non me Xa, fales daquelo. daquelas que xa tiñamos o viño e non tiñamos o que ter. Xa nos conocían, xa tiñamos un viño de calidad, xa éramos recoñecidos. E veo que la mierda de peste, case que acabou con todo. Menos mal, houbo 3 ou 4 espabilados que lles deu por jardar, como lle chaman a eso? Agora non me acordo. Os enxertos eses, e jardaron e volveuse a cosechar, que senón a estas alturas estábamos producindo kibes e caques. Vale, pois nada, se tes bastante, para este ano arranxas, non? Si, eu penso que si. Non vas traer nada de Castilla. Non, penso que non. Anda, Non.